chegou a unha eira e botou unhas sementes. Tapounas coa terra. Regaloules un pouco de auga coa súa regadeira. As sementes, pouquiño a pouco, abríronse baixo a terra. E ali comenzaron a medrar. Hoxe un pouco, mañá outro pouco, a semana seguinte un pouquiño máis, no outro mes outro pouquirrichiño máis, ata empurrar a terra e sair á superficie. Na superficie, co sol e ca auga da chuvia, aquelas sementes medraron e medraron e medraron. Saíulles un tronco forte e robusto, unhas folas labirínticas e redondeiras, unhas folliñas legas e sonrentes, e uns froitos cheos de cores.
Outro alguén chegou a outra eira e botou tamén unhas sementes. Alguén tapounas coa terra. Alguén regaloulles un pouquiño de agua coa súa regadeira. E alguén iluminoulas coa súa luz. As sementes, pouquiño a pouco, abríronse baixo a terra. E ali comenzaron a medrar. Pouso un pouco, mañá outro pouco, a semana seguinte un pouquiño máis, noutro mes un pouquiño máis, ata empurrar a terra e salir á superficie. Na superficie, co sol e a auga da chuvia, aquelas sementes medraron e medraron e medraron. Saílles un tronco forte e robusto. Unhas polas blancas, laberínticas e redondeiras. Unhas foliñas brancas, ledas e sonrintes. E uns froitos cheos de luz. Nuns anos, aquela eira convertiuse nun bosque cheo de luz e de movimento.